mis asuntos. Imos adiante, aí estamos, en cámara, acción. Mira, vou amosar sempre que estés escoitando a radio, pues precisamente, pero despois esas entrevistas témolas de novo en Facebook Live, en YouTube. Estou amosando agora mesmo un cartel, sí, un color intenso, lila e violeta, rosa, intenso, onde destacan pois distintas actuacións que imos resumir agora mesmo. Sardiñada, estamos falando das festas de San Xoán de Calo en Teo, que van a arrancar o vindeiro día 22 e que se van a alongar ata o día 26, con grandes actuacións. A repasamos agora, sí? Veña, pois estou amosando o cartel para que se vexa ben. Vou non deixar aquí a modo de chuleta, por se lle fai falta, ainda que penso que o sabe todo de pe a pa. O presidente da Comisión de Festas, Borja Otero. Benvido a este estudio, Borja. Hola, que tal? Madre mía, non parades aí na Comisión de Festas de Calo, para organizar festa rachada, podese dicir así. É un termo moi galego. Canto tempo levades traballando nestas festas, Borja? Todo ano. Achégate ben o micro, achégate aí. Todo ano. Todo ano. Isto é así. Sí, sí. Cando decides aquí que cando remata unhas festas xa estades traballando nas seguintes, isto é realmente realmente certo, non? Bueno, que temos en Caloteo que para acudir xa o 22? Sí, este domingo. Sí, facemos o que é a festa do colesterol. Teremos patacas fritas, ovos fritos, chorizo frito e pos nenos salchichas. Chamas así, festa do colesterol? Sí, porque é colesterol puro. Pois sí. Pois sí. Primeira festa do colesterol. Sí. É o 22. Isto pola tarde, o mediodía, No, arrancamos ás 2. Ás 2 da tarde, vale. Sí, cunha disco móvil. Vale. E facemos vermú e alargarase toda a tarde. Vale. E con chourizo, ovos e patacas. Sí, que máis? E despois, o día 23, tamén faremos unha vermú, teremos a disco móvil chocolate. Sí. E despois xa á noite a gran sardiñada e ás 12 a tradicional noite de San Xoán. Efectivamente, e ás 12 a queima da cabra vella, que tanto éxito ten. Vale. E despois entra outra vez a discoteca móvil hasta chocolate ata que aguantemos. Ata que vos boten dai. Cando vai ser o da queima? Ás 12? Ás 12 da noite. Xusto. Vale, 12 da noite, tradicional noite de San Xoán. Martes 24 en Teo é festivo? Non. En Santiago non. En Santiago non, en Ames sí. En Ames sí, claro, que por eso. Estamos aí, bueno, penso que para o ano xa é festivo. Xa é festivo autonómico. Xa é festivo autonómico, sí. O sea que, pero bueno, que temos o martes 24 de nada, teremos actuacións dos distintos grupos da Sociedade Recreativa de Calo. Vale. Tamén nos acompaña o grupo de Noé Fitness na Vermú e máis Tania Beiras, e despois á noite Tania Beiras e Finisterre. Vale. Despois tamén haberá misa, supoño que no sí, mediodía. 12:30. A misa o día 24, o día de San Xoán. Ás 12:30. Todos os días, a misa ás 12:30. Todos os días? Sí, 24, 25 e 26. Vale, 12:30, misa para aqueles máis religiosos que lles apeteza pois participar con procesións, entendo, sí. Todo isto. 24, Tania Beiras, sesión Vermú, e despois Vermú con Finisterre e con Tania Beiras o 24. O 23, xa sabedes, que é a sardiñada, a queima e disco móvil chocolate. Mércores 25 de xuño. Nada, o mismo, teremos distintas actuacións por parte da SR e despois entrará a disco móvil Impacto e xa de noite virá o DJ Sony e máis a Orquesta Olympus. Cuidado, Olympus e DJ Sony, un dos referentes de DJs e productor tamén, que ten temas propios e demais, xunto ca disco móvil Impacto. Isto será na noite na verbena do 25 de xuño. Estamos falando das festas en Calo, en Teo, en honor na honra de San Xoán, esas clásicas. Por certo, hai un día máis de celebración con respecto ao ano pasado, como estabas dicindo? Sí, o día 22. O día 22 foi o que se engadiu. Sí, o resto é todo o mismo. O resto máis menos con semellante e demais. Sí. Que máis temos? 26. E despois, para fin de festa, teremos a Mega CDC tamén con Martín Díaz. Sí. Pola noite a disco máis a París de Noia, para cerrar. París de Noia, Olympus, Tania Beiras, 3 discotecas móviles, DJs, tamén gastronomía, e despois formacións que forman parte da entidade. Da entidade en sí mesmo. Cartelón,
Canta xente aí Moito involucrada? traballo. Canta xente aí involucrada? Borja, eu sempre che digo que ao final o núcleo sodes poucos, pero hai moita xente... Sí, na entendo comisión somos poucos, pero, bueno, temos moitísima xente que botou unha man, non? colabora, moita. Vou amosar tamén, humildemente, tamén está por aquí Radio Líder, graciñas á comisión por poñer aquí o logo de Radio Líder, e tamén se pon aquí o servicio de radiotaxi de Sí. Teo, porque gusta unha festa, bueno, onde tú toma unha ou dúas copas sin ou problema cervexas e bueno, pois que mellor que desplazarse despois en taxi e acudir aos nosos lugares. Que se fixo para poder ter estas festas, Borja, durante todo o ano? Nada, facemos modo de... Hai cuota polas casas ou como facedes? No, isto traballamos todo o ano organizando festas, excursións, vendendo rifas, vendendo lotería, e moitísimo compromiso por parte da xente que sin a xente isto non sería posible. Imposible, a implicación e demais. O sea, non pasades cota, nunca pasades unha cota Si van por pedindo casa? polas casas, Vale, pero non hai non é unha obligatorio, cuota, non é unha cuota fija, un pode de 10 euros, un pode 100. Efectivamente. E todo o mundo contribúe a ter unhas festas importantes e boas en Calo, en Teo. Levase a tempo de presidente? Ese este é o meu segundo ano. Segundo ano. O ano pasado, pensei que levabas máis. Sí, é verdade, estabas, pero que tal? Bueno, con moita responsabilidade, moito traballo, moitas horas invertidas nesto. E que tempo? É tempo. Claro, que lle robas a outras cousas, Borja. Pero bueno, Pero sí, bueno... Que depois chegan as festas e... Sí, é disfrutar. Bueno. Calo, Teo, San Xoán, 22 de xuño. Xa arrancan ata o 26, que claro, son 1, 2, 3, 4, 5 días de festa de troula e de sen parar. Sin parar. Quen bota unha man? Así, o Concello está implicado? Sí, todas as entidades, a Hyundai, tamén, Yupersa, sí, que está aquí ao lado. E despois todas temos un libro que están todas as empresas que nos botan unha man. Dasme 10 segundos. Sin problema. Mira, vou facer algo que nunca fixen, que apartarme de aquí e ir polo libro que teño alá. Contalle algo aos ointes. Contalle algo, eu que sei, o que queiras. Mira, veño agora. Nada. Vale, sin problema. Nada, temos un libro que temos todas as empresas que colaboran con nós. Non tardei tanto, non? Nada. Bueno, isto non se soe facer, pero mira, este é o libro. Este é o libro das festas de San Xoán, 22, 23, 24, 25, 26 de xuño. E aí temos todas as empresas que colaboran con nós, todas. E outras moitas que non están no libro, pero que aportan... Sí, que quere un pouco máis de intimidade. Sí. Bueno, hai moitas, Moitas. No, hai que agradecer todas estas empresas que nos botan unha man, porque senón cantas pode haber cartel... Aquí? Que hai 100 empresas, a ver algo. Hai máis de 100, non? Ten que haber máis de 100. Sí. Bueno, estos libros que tamén, na Pascua de Padrón, en outras moitas entidades, penso que axudan a visibilizar, a coñecer non só a programación, pero tamén a ter un artículo que isto, co paso dos anos, revalorízase. Sí. O sea, ter as festas do Calo San Xoán 2025... Sí, é algo o que vemos agora, en Calo. Claro, que isto é historia do comercio que bota unha man, coñecer a programación... Sí, temos empresas de toda a comarca, non só de Calo. Tanto de Negreira, de fora, claro. De Teo, Padrón, de todos os lados. Que bueno. Oye, que interesante, que mira, non... É Radio Líder como non está... Home, mira, vou buscar, espera, está por aquí, espera. Estaba aberto precisamente por aí. Está máis mira, vai no buscar el, xa. Nos metiches aí en sitio chulo. En sitio clave. Vale. En sitio chulo. Mira, xa buscaches a primeira, Sí. Aí está. Pois tamén Radio Líder que intenta botar unha man como non a toda esta xente, a Borja e as diferentes comisións que oye, pues que lle quitan ao seu día a día horas e tempo, que o tempo é sagrado e que vale moito para artellar unha serie de programación que non é doado, Non é nada fácil. O sea, montar un tinglao destas características, un pode pensar que, bueno, unha orquestiña, non é doado, hai moito trámite, hai moito que falar, hai moitos permisos, hai moita historia, E polo tanto, pois sempre ides ter un oco por aquí. Que máis queres decir? Que non se perdan nada, ¿no? Que a xente vaya con ganas de festa. Que vai vir moi bo tempo. Hai sitios para aparcar por ali? Sí, porque isto das festas ao final
Aparcaderos amplios sin problema. Hai, non? Sí. E non vai chover. Non? Non. Ben bo tempo. O dito convencido. Eu miro e dame bo tempo. Bueno, que é importante tamén. Sí. Porque estas festas con chuvia, ainda que se poda poñer unha carpa e acondicionar un pouco a historia... Sí, pero se non chove é o mellor. Bueno, oye, pues que interesante, Borja. Repasamos rápidamente, brevemente, para a xente que se acaba de incorporar. O máis reseñable, veña, empezamos, rápido, Borja. O domingo 22, unha vermú... Mira, no, espera, vouche gravar tamén para as redes sociais. Espera, así matamos dos paxaros dun tiro, Borja. Paréceche ben? Sin problema. Pois xa está, home. Onde hai confianza? Sí. A ver, cando queiras. Nada, pois facemos un resumen rápido. Comenzamos o domingo 22 cunha macro sesión vermú. É a primeira festa do colesterol con patacas, ovos e chorizo frito. É unha disco móvil. Despois o luns 23 empezaremos cunha vermú. Logo á noite a gran esperada sardiñada e queima da cabra vella cunha disco móvil chocolate. Xa o martes estará con nós Tania Beiras e a Orquesta Finisterre. O miércoles 25 a Impacto co DJ Sonic e a Orquesta Olympus. E xa para finalizar o xoves 26 a Mega CDC con Martín Díaz e a Orquesta París de Noia. Aí está. Resumidiño perfecto. Gracias. Borja Otero, parabéns polo traballo. A vos, por invitarnos. Este é unha mensaxe para todas as comisións de festas, que agora estamos en tempo de moita festa, aldea, pobo, cidade, parroquia, comarca, en todos os lugares hai festas, na gran maioría delas, por non decir en todas, hai unha serie de veciños e veciñas, de xente que bota unha man e de que traballa para que estas festas continúen. Porque está moi ben ver un cartel, está moi ben ir, disfrutar, pero se non hai xente detrás que traballa, que loita, que eso, pois que lle quita tempo a outras cousas para que sexan posibles, pois non se poderían levar a cabo. Pois non sei que día ou que días, pero por aí nos veremos. Invitados estades. Graciñas por vir. A vos, por invitarnos. Gracias.